Obradoiro non foi quen de gañar en Valencia. Male a todos, os santiagueses mantéñense fora das posicións de descenso grazas á derrota do Betis fronte ao Barça. Precisamente os de Moncho Fernández xogaránse a permanencia o vindeiro sábado no Sar, co conxunto andaluz. Hoxe na Fonteta o Valencia foi superior e contou coa aportación estelar de Ljubljčić. O montenegrino anotou 26 puntos nos 27 minutos que estivo na pista. Bojan Djurović, con 26 puntos, 5 de 5 en triplas, 8 rebotes, 4 asistencias para un total de 38 de valoración, foi un muro contra o que se estrelou o Obradoiro na súa visita a Fonteta. O montenegrino deu un clínic de movimentos con guiños provocadores á bella escola balcánica. O Valencia Aixiña puxo puntos de por medio. No Obradoiro, a mellor noticia, a volta de Rosco Allen tras dun mes lesionado. O húngaro, nun par de ataques, alimentou o marcador para evitar que os valencianas romperan o partido antes do descanso. Unha tripla de Pepe Pozas deixou un 42-31 ao final da primeira parte. Na continuación, o Valencia dispuxo de 17 puntos de vantaxe. Djurović seguía exhibíndose en ataque. O Obradoiro foi capeando temporal, pero un partido máis estivo negado no lanzamento exterior, con 6 de 20 en triplas. O Valencia deixouse ir e cando se deu conta tiña o Obradoiro a 3 puntos. Foi un solo dos que Djurović espertou os santiagueses para deixar un final de encontro plácido. Agora para o Obradoiro, o ser ou non ser, pasa por gañar o Betis o vindeiro sábado.